final da túa carreira lesionaxeste do tendón de Aquiles. Como foi esa lesión? Como foi a recuperación, sobre todo? Pois foi un momento duro porque, bueno, volvía para Ourense Club de Fútbol despois de estar outros 2 anos en Arenteiro bueno, era unha etapa con ilusión, sobre todo, bueno, cando me lesionei o primeiro que pensei bueno, aquí rematou todo, xa non vou volver a xogar, xa tiña 36 anos nesa tempada, recén cumplidos, foi duro, pero bueno, logo a recuperación o día seguinte xa tiña outra mentalidade, xa dixen, bueno, teño que recuperarme e intentalo, tiño o apoio do clube, que en eso Ourense Club de Fútbol pois sempre teño boas palabras para eles, porque na primeira etapa como na segunda sempre me deron todo, e bueno, confiaban en min, falaron comigo e dixeronme que pa o ano contaban comigo, e bueno, foi un aliciente máis para recuperarme e bueno, e rematar o último ano co Ourense desa maneira tan boa.